Acompañada de varios voceiros da formación en concellos da zona, a deputada Rosana Pérez aludiu aos problemas que presenta o transporte colectivo nesta área. Segundo ela, no caso de Noia, a solicitude de tramitación para a adhesión á área metropolitana compostelá está aprobada dende o ano 2015, e que o propio Parlamento galego acordou unanimemente no ano 2017 iniciar un estudo para incluir a localidade na área de transporte metropolitana de Santiago, do que nada se sabe. Dende o BNG sinalan que este paso suporía un gran avance para os veciños desta comarca, non só en canto á mellora da oferta de servizos, senón tamén en custes. Entendemos que en esta comarca, en toda a comarca, en todos os concellos da comarca, hai unha relación moi particular ca área da comarca compostelá, a donde se desprazan diariamente centos e centos de persoas, ben por motivos hospitalarios ou sanitarios, ben por motivos de estudo ou ben por motivos evidentemente laborais ou de ocio. Por lo tanto, nós entendemos que é unha problemática a que hai que poñerlle solución, facilitarlle as viaxes, as frecuencias e, dende logo, o prezo de transporte colectivo público a toda a cidadanía da comarca de Muros e Noia. Outra das eivas que pretende mellorar a proposta do BNG é a da actual desconexión desta zona coa comarca do Barbanza. Mais ben habería que decir a desconectividade desta comarca tamén de Muros e Noia coa comarca do Barbanza. Unha comarca que colinda con esta de Muros Noia, donde as relacións, sobre todo laborais, son tamén moi estreitas, en concreto cos concellos de Boiro e a Pobra do Caramiñal, pola instalación de fábricas conserveiras ás que se desplazan moitas persoas a traballar diariamente, aínda que tamén por outros motivos, e que neste momento ten un servizo de ida e volta durante o día, un servicio que se amplía a 3 no período lectivo, que sería, por exemplo, agora mesmo, no? Que se amplía a 3 no período lectivo, pero que evidentemente non satisface as necesidades nin dos cidadáns e cidadás da comarca de Muros Noia, nin moito menos tampouco dos da Barbanza.